Os amigos do Folión de Carros de Chantada xa toparon o gañador do mini bodegón sorteado domingo da Feira do Viño. É o posuidor da rifa co número 1556. O que aínda non apareceu é o gañador do bodegón grande composto por produtos da zona e doados por casas comerciais da zona. Comezou así o período para o primeiro reserva, o que teña o número 1073. Esta cifra será vixente de que o vindeiro luns, xa que a partir desa data pasaríase o premio ao segundo reserva. Así que revisen as súas rifas. Agasallaba a súa muller cun ramo de flores.